Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, empezamos falando da Pokémon, toca analizar agora a situación en Santiago. Dicía hai uns minutos na entrevista o alcalde compostelán que está convencido de que os 7 concelleiros do seu goberno que foron xulgados o luns, acusados de prevaricación por aprobar o pago da defensa do edil Adrián Varela, un dos imputados na Pokémon, pues dicía que está convencido de que van resultar absoltos. Estamos agardando esa sentenza e todo indica que vai chegar nada en cuestión de días ou de horas, o mesmo de horas. Bueno, dicía iso Ángel Currás e dicía tamén hoxe no Pazo de Raxoi unha vez máis a tenente de alcalde Reyes Leis, que salientaba que no xuizo pois as testemunhas citadas tanto polo defensor como pola Fiscalía pois viñeron decir que a decisión tomada por estes 7 dís fora unha decisión legal. Escoitamos a Reyes Leis, logo comentamos. Que despois de ver ademais o xuizo e as declaracións dos 7 técnicos que se foron chamados tanto polo abogado da defensa como polo fiscal, e os 7 reiterar que ven legalidade no acordo que tomaron os meus compañeros, pois evidentemente non podo esperar outra cousa que non sexa a absolución dos mesmos, non? Bueno, confía na absolución Reyes Leis, confía tamén Ángel Currás, non sei na mesa se tamén o vedes así de claro. Xaime, calquera, o que queira. Marta, a ver, Marta. Sí, hombre, vamos a ver. Que non estabas ali no xulgado, pero estarías moralmente, imagino, con eles, non? Sí, porque a mí me parece unha situación dura para decir que me parece que el asunto se está sacando de sus límites. Pero, en fin, independientemente de lo que decía Jaime antes de haberlo sentado en el banquillo para que se vea la foto 3 días antes de unas elecciones, que, en fin, me parece bastante mal gusto, yo creo que si los testigos, tanto de una parte como de otra, ven que esa decisión era legal, pues hombre, confío en que el juez también lo vea. Incluso quisiera puntualizar que el testigo, uno de los testigos al menos, porque ya digo, no sé si tenía más, de la Fiscalía, era el secretario del ayuntamiento que habían eliminado, entre comillas, con lo cual uno puede pensar que podía tener una cierta animadversión hacia estos señores, cosa que evidentemente no es así, que Javier es una muy buena persona. Eliminado non, relegado, non? Relegado, bueno, pero quiero decirte que podías pensar, hombre, pues esta persona... De feito, agradeceronlle tamén ese posicionamento. Claro, puede estar un poco, hombre, lógicamente podía estar un poco dolido, un poco enfadado, y sin embargo él dijo que bueno, que veía que aquello podía ser interpretable. Interpretable. Entonces, exactamente, no, o sea, no dijo que era absolutamente legal, pero dijo que podía ser interpretable. Es decir, que se podía interpretar como que sí, como que no. Y lógicamente tampoco a los concejales les vas a pedir unos conocimientos jurídicos que no tenían. Por tanto, a mí me parece sinceramente que se han sacado un poco las cosas de sus límites. Non concorda Alba Nogueira, que xa está movendo a cabeza. A ver, retruca. Eu, que a verdade que xa no seu día, cando se acordara pagarlle a defensa a Adrián Varela, eu lera daquela o informe do secretario. Eu creo que sin coñecementos xurídicos, simplemente sabendo ler e sabendo que é un condicional, pois o informe eu creo que era bastante claro de en que condicións se podía facer esa defensa xurídica. As condicións era que tiña que haber unha sentencia, que tiña que ser absolutoria e que a actuación pola que se quería pagar a defensa legal tiña que ser no exercicio do cargo. Nin había sentencia, polo tanto, nin era absolutoria, e eu creo que, francamente, defender que Adrián Varela estaba no exercicio do cargo nese asunto que pretendían defendelo cando estaba acusado de malversación de fondos, de prevaricación e tal, ningún dos 3 supostos da sentencia do Supremo se producía. E era claro o informe do secretario, decía, sí, pasa isto, isto e isto. Co cal, simplemente lendo sabías, non pasa isto, non pasa isto, non pasa isto, non pode concederse esa defensa pagada polo Concello e, ademais, como decía o auto de procesamento, sin ningún tipo de límites, é dicir, era unha defensa que se comprometía ao Concello con independencia de que se o abogado cobraba 1.000 euros, 50.000 ou 300. Era un acordo incondicionado en todos os seus elementos. Entón, eu creo que é moi difícil soster
que non se sabía o que se estaba acordando. Mais aínda, cando a portavoz municipal, María Pardo, unha das procesadas, é procuradora. No, yo no creo, outro dos imputados yo no creo que no é licenciado en Dereito. No, yo no creo que no supiesen lo que estaban acordando. Yo no he dicho semejante cosa. Yo digo que creían que eso lo podían hacer, es decir, que no era algo ilegal. Claro, pero y de hecho, o informe do secretario bueno, Lin, e de feito, a última cuestión solo para comentar, que hai indicios claros, está claro no auto da audiencia cando non, digamos, resolve negativamente o seu recurso e decide que siga adiante o procesamento. E hai outro elemento, o secretario que fixo, o secretario, sí, vale, esa é outra cuestión distinta, que podemos estar de acordo ou non, pero hai outro elemento, o secretario que fixo o informe non está imputado. Si o secretario non está imputado, si tivera informado de unha forma que claramente vai en contra deso, estaría imputado igual que os 7 concelleiros, si non está. Pero si el secretario dice que es interpretable, pues es interpretable. Outro secretario di que é interpretable, claro. non o secretario que fixo informe, non foi o que declarou. Ya, pero o que declarou a petición de la Fiscalía. Vale, pero y ya sabemos que los fiscales son siempre los que acusan. Pode ser aclarar o que di Alba, estaba no exercicio da súa función, si se chega á conclusión de que estaba no exercicio da súa función como concejal, entonces é máis grave a situación ainda. Eu creo que o mellor como secretario, dices. Claro, se o secretario dixera, eu aquí non teño máis remedio que estar de acordo con Alba, pero... No, pues a mí non me parece mal que estés de acordo con ella. Me parece excesivo. Pero claro que me parece excesivo polo momento, e parece excesivo outra cousa tamén que vou decir. É dicir, vou intentar non xulgar os concelleiros de Santiago, non entrar no asunto, que xa é un esforzo, pero creo que polo feito en que sean todos eles, date conta que o único que non está porque non estaba presente, que xa está ben de que dé unha argumentación dese tipo para a persona que tiña a obligación formal de estar presente sempre, que non este presente nunha causa e utilice logo a súa ausencia como justificación é un pouco forzado. Pero ponte, tal como se levou a cabo a instrucción, todo o que se sabe nesta instrucción e todo o que se sabe do caso Pocón, todo o que se sabe da festa anticorrupción mal feita que estamos facendo tamén sobre o Concello de Santiago, aínda que saíran os 7 declarados inocentes dunha sentencia judicial, eso non evitaría que o problema de Santiago teña en riba un problema político dunha grandísima envergadura que debería ter consecuencias políticas de igual envergadura co problema que ten plantexado, porque xa se deteriorou de tal xeito a autoridade política do alcalde e dos seus concelleiros que isto non ten ningunha solución que pudera quedar constreñida a unha simple sentencia judicial. Ese tema xa quedou desbordado. Dentro da sola sentencia judicial, pois eu creo que o informe falamos deso nunha mesa deste tipo, o informe do secretario efectivamente é condicional, di, oiga, se ustedes fan as cousas para isto, é legal, se ustedes fan as cousas para isto outro, non é legal, e estamos no caso en que eu creo que non só Alba e eu estamos de acordo, sino que o propio don Adrián está de acordo con nós porque renunciou á financiación que lle ofrecí aos compañeiros antes de usala. Bueno, quizás foi a polémica suscitada, non? A reacción que houbo cando se coñeceron ese acordo. Como linguas ardendo, que lle deron sabiduría de repente. Yo sigo insistiendo en que Jaime dijo que era interpretable el recurso, y es testigo de la Fiscalía. Eu acepto que sea interpretable, decir, ese chaval estaba exercendo a súa función como concellal cando fixo esa negociación. Espero que non. Si discutimos eso e chegamos á conclusión de que sí, estaba facendo o que acordara a Xunta de Goberno, o que acordara o Grupo Municipal Popular, e iso que facía el era parte da tarea que se encomendaba aos concellais, entonces estamos nunha situación moito máis grave. Entonces estamos nunha situación moito máis grave. Entonces o que estamos dicindo é que o Grupo Parlamentario Popular está actuando con conocemento de que falta a lei
nas yo súas creo que eso actividades. no, yo creo que Espero eso que, no, eso eu no creo es que o cierto. único discutible que hai, o resto, o secretario limitouse Yo creo a que digamos transcribir que no- prácticamente no- cales son as no- consecuencias, as formas legales que se poden tomar para no asumir eran un cargo municipal. conscientes de Eu creo que sí no que sé, bueno. la responsabilidad. Pero bueno, non quero ser eu la- que xulga, xa dicen que non iba a lo xulgar. que fuera que Creo estaban sí, haciendo. Yo porque creo que no eran conscientes. O argumento que Todos les teñen usan bachillerato para superior. intentar salvarse, sabendo plenamente cales eran as condicións na que se que podía pagar esa defensa judicial, é que o acordo tomado, que estaba adoptado, non acabou consumándose porque el non cobrou. E ese é no que intentan ampararse No, para bueno, porque él intentar... renunció después cuando salió la Bueno, prensa. pero o acordo Mira, se tomou, bueno, decir, eso- a cuestión da prevaricación é, a prevaricación Xa. implica tomar No, unha pero decisión o acordo- ilegal sabendo que é sabiendo, ilegal, sí. con independencia dos Injusta. efectos dese acordo. E Injusta. o acordo se tomou, sabendo, eu creo que era ilegal, porque o informe do secretario era moi claro no condicionado. Pues yo sigo pensando que si, es decir, yo no puedo pensar que 7 De personas feito, en decidan Santiago, hacer o algo comentario- ilegal conociéndolo. Bueno, no sé, me cuesta trabajo creer eso. Me cuesta trabajo. O que, si fora así, o que non sei é Hombre, porque... alguno podría Bueno, decirlo, A, pero otros na pueden Xunta decir, de oye, que Goberno esto no es parece así. que houbo bastantes discusión sobre se adoptar ese acordo ou non, co cal Eso que non houbo dúbidas sobre a legalidade, as houbo porque parece que houbo bastante discusión na Xunta de Goberno. Non sei. Por certo, dunha das cousas que puderon facer, si é que non eran conscientes deso, e cando se montou o follón, era non só que o señor renuncie á financiación, sino que o propio grupo municipal adopte o acordo de declarar Anular o acordo. nulo o acordo anterior, Jaime, e non o fixeron. se pudieron hacer muchas cosas. Por si acaso sabía, Evidentemente, claro. la primera es Bueno. no adoptar ese acuerdo, pero ahora estamos con que se adoptó ese acuerdo y con que fueron juzgados, bueno, están imputados, fueron juzgados y ahora pues a ver lo que O pasa. A ver problema qué que pasa. De temos- todas maneras, efectivamente, esas personas, hombre, pues O problema é quedan que ya temos a cidade marcadas, entrampada nunha situación política insostible e que Por probablemente eso- O deberían problema, ser para removidas Eso min, decía al todas. para min non principio, son as y digo persoas, ahora- para min o problema tamén é a imaxe para a cidade, é dicir, a imaxe para a cidade e as persoas. a imaxe e a Terrible. xestión diaria, é dicir, eu creo que o Concello está tan enfangado, é dicir, o grupo de goberno está tan enfangado de No, tantas pues yo, causas. sin embargo, vamos a ver, la que- gestión diaria del ayuntamiento no veo que sufra tanto, sinceramente. Otra cosa es la imagen, pero la gestión diaria... Tienes que mirar un pouco máis. Sí, No, hombre, sí, sí. vamos a ver. Eso, dicho calquera, Se siguen- calquera dos funcionarios se siguen concediendo licencias, se sigue funcionando inercia- el de jardines a con inercia jardines. administrativa Bueno, puede pero estar entonces quiero sumando, decir, todas las cosas que tiene que hacer un concejal en el ademais de Ayuntamiento de poñer pavos Santiago, reales Ahora na que Alameda, sabe, en su non campo parece ver, las está remata haciendo. Marta. Non é certo, mira. Outra cosa es que la sin gente ir máis diga, hombre, lonxe, qué imagen, nun ¿no? ámbito no que eu Claro. traballo habitualmente, que é no tema da educación, o ano pasado a licitación do contrato de comedores se fixo 2 días antes de empezar o curso. El E año pasado. O ano pasado, o sea, o ano pasado, no inicio do curso 2013-2014. Bueno, pero todavía no había pasado todo esto. No, pues, bueno, no, esto no, pero xa estaba todo con derroa fallado, etc. É dicir, que esta legislatura é unha legislatura catastrófica para o Concello de Santiago e donde quen calquera que coñeza a vida interna municipal e que traballa habitualmente por distintos motivos, pois desde as AMPAs, hai unha denuncia, hai unha exposición das AMPAs recorrendo os colexios sobre a tardanza en reparar reparacións ordinarias dos concellos, é Bueno, dicir, vamos a ver. baños sin reparar, cisternas Bueno, sin eso reparar. es una historia de todos los años, de toda la vida. De todos los años, Es decir, no. Sí, todos los años que No. yo estuve en el Ayuntamiento de Santiago, había quejas a principio de curso No, de distintos pero colegios. esto estamos a final de Pero Uno curso, con o el problema é que tejado, estamos a otro con final el de curso e váter, non... otro con el teatrillo, Marta, pero otro con la estamos a comida. final de curso e non se fixeron as de principio de curso, que ese é o problema. Bueno, Marta, en Bueno, todo no lo caso, sé. por deixar tamén opinar, cree que No, a vamos a cidade ver, sigue yo funcionando? creo que siguen funcionando. Hombre, efectivamente no vamos a Daquela negar maneira, que vale, la imagen, vamos a que el acordar que peso daquela de todo maneira. lo que está pasando es importante. Pero yo, que el ayuntamiento esté paralizado, no, porque veo que está funcionando. Bueno, quero preguntarvos por unha cuestión na que insistiu o alcalde na entrevista previa á tertulia. El criticaba duramente o escrache que se produciu ali ás portas do xulgado o día do xuizo. Había unha concentración da candidatura do pobo, que, bueno, ven sendo algo habitual tamén noutros actos. Tamén unha do BNG, que tamén ven facendo moitas concentracións deste tipo na Praza do Obradoiro. Ese día era diante dos xulgados e era algo que cuestionaba especialmente o alcalde. Dicía que non entendía que o bloque puidera participar da violencia verbal que se produciu ali. Eu non sei vos como vedes este asunto. Con brevidade, para falar algo das eleccións.
A mí non me O que queira. gustan ese Bueno, tipo A de Xaime movili- non lle o gusta. tipo de movilizacións que implica coartar a iniciativa individual de quen sea, incluso dun presunto culpable, non me gusta. A mí me parece que necesitamos grandes dosis de educación, de corrección y de respeto, sean quienes sean, los imputados, los que entren en el juzgado, lo que sea. Non sei se Porque decir que en todas as direccións, porque estos por días eso te estamos nun digo, debate aberto en de que todas las direcciones, porque mira hai lo que uns pasó que ayer en poden Cataluña, facelo e outros o sea, non. que apedrearon el coche del ministro y tal. Es decir, estamos entrando en una dinámica que no es buena. Y a mí me parece, sinceramente, que la gente tiene que tener más corrección, más educación y más respeto. Es decir, muy bien, unos señores van al juzgado a ser juzgados, y punto. Pero no me pongo yo allí fuera pues a decir corruptos, sinvergüenzas, ladrones. A mí parece de muy mal gusto, sinceramente. Bueno, Marta concorda co alcalde. A ver, Alba, a Xaime Eu tampouco lle creo que hai que gusta. poñer as cousas nos seus termos. Houve unha concentración totalmente pacífica para expresar o desacordo, pero tamén eu creo que habería que ter en conta outro elemento que eu creo que é relevante. Probablemente o Partido Popular, por exemplo, ten outras formas de expresar as súas, digamos, as súas opinións sobre os feitos que os atiñen a eles ou a outros partidos políticos, por exemplo, a través dos medios públicos de comunicación. Pero, curiosamente, o Bloque Nacionalista Galego, por exemplo, non. Eu vin este mediodía o telexornal. O telexornal foron 30 minutos de propaganda e de opinión do Partido Popular, fundamentalmente, e do Goberno, que eso, claro, é unha, digamos, é unha baza e é un, o sea, é un tú elemento... me estás justificando que unos señores del bloque se hayan puesto delante de los juzgados llamando a los concejales llamando, que entraron. no, perdona, no. Hombre, Fixeron estuveron con unha panca, ladrones, había distintos grupos ali. Bueno, Había máis xente, Entonces, eso non me lo puedes justificar porque non lo dejan hablar, hombre. No, o Bloque non fixo máis que unha especie de actuación teatral e que se puxo ali con unhas vasoiras, barrendo a corrupción e con unha pancarta. Y con unas Bueno, no, esos pero eran outros, non eran Marta. os do Bloque. Os da careta de Pikachu, Os esos do eran Bloque outros. estaban cunhas vasoiras barrendo a corrupción. E a cuestión é como poden expresar o seu rexeitamento a esa corrupción a aqueles grupos que non teñen un acceso aos medios de comunicación. El bloque, perdona que te diga, tiene absolutamente acceso a todas las tertulias en los medios de comunicación perdona, que hay en Galicia. absolutamente De hecho, acceso... tú estás No, aquí, sí, tienes, bueno, o vas a la televisión vamos a gallega, ver. o vale, Os y dais tertulianos más somos moi opinión. informativos. Marta, pero vamos a mira, ver. hai unha cousa A que ver, creo deixa de que fale Xaime. hai unha Despois cousa que pode Revisa a ser escaleta do indubitable. telexornal de hoxe da, Pues de non lo que vi, pero... bueno, pues, pero simplemente vamos, con revisala e pero mira, incluso eso Pero hai revisa hai a unha relación cousa en que de as dúas tertulianos podedes dos estar de medios acordo. públicos e mira cantos hai de cada parte. Bueno, É pero tan mira, simple como eso. Bueno, también Por tienes que exemplo, pensar una dos cosa, 20 que Pero- hai nas mañáns da Radio Galega, hai unha persona próxima ao BNG, unha, e hai Alguna 15, e hai 15 próximas Pero ao mira, Partido Popular. Tú no puedes, tú no Ese puedes, o no, bueno, y son habla os del PSOE, números. alguno también, ¿no? Claro, Pero- os outros 5 restantes... Os que Bueno, tendrán vosotros invitado, también non sei olvidáis cuáles son. a veces Pero mira, hai unha cousa, que el que BNG podedes es estar la- de acordo as la dúas. Esta cuarta mañán, fuerza política en cando se Galicia. Pero non hai unha relación de 1 a 4, Eu creo que como nos poñamos a discutir de A ver, proporcións, Xaime. acabamos peor. A ver. Porque a proporción esta é moi No, pero forzada. es que- Eu creo que esta mañán sí que pasou unha cousa que podemos estar de acordo todos. Dicindo que eu xa dixen que non me gustan estas cousas. Había policía diante. A policía era un interviu. É dicir, non percibiu que se estuvera cometendo ningún acto ilegal. ¿En dónde? Esta mañán no escrache se da porta dos xulgados. Ah, hombre, Jaime, pero vamos a ver. Podemos Una confiar cosa es... en que no, as no, pero forzas yo, de orden, vamos a ver. si Que a mí me viran que se parece está moito producindo chamarlle, a min algo chamarlle como escrache me violencia, parece... bueno, Había pero, unha Jaime, vamos a ver. concentración autorizada Yo e no pacífica. creo Chamamos de escrache xa a todo, non? Yo Esa no- palabra de moda Sí, e entonces é que, claro, utilizámola, é Pero non? es que tú no Entonces me parece puedes así como comparar que unha unos molestia. señores estén llamando corruptos y tal, que a mí me parece muy mal, pero eso no implica que tenga que intervenir la policía. Si se Casi. estuvera producindo unha afrenta Bueno, contra os delitos bueno, cidadanos, hombre, eses señores, sí. A mí sí me tiña parece Oye, que son unos que- insultos, pero Entonces no pareceríame considero peor aínda que la que policía diante tenga que da coger a esa policía ti gente lle y tal. chames de Gordo. todo.
corto abruptamente, porque temos casi que Nada. pechar e temos que facer reflexión, ainda que sexa moi breve, sobre as eleccións, que queda nada para que se celebren esta xa en xornada electoral Holanda e Reino Unido. Comentaba vos eu, antes de comezar, que nunca tivera tanta xente ao meu redor que me dicía claramente que non ia ir votar, e a verdade é que estou estupefacta, non? Pero Me chama poderosamente a atención, me parece moi preocupante, supoño que a vos tamén, pero como temos pouquiño tempo, pois podedes un pouco facer o balance que cairade sobre a cuestión da alta abstención que se prevé ou de como vedes pois estas eleccións. Bueno, a mí me parece que con la crisis la gente está ya enfadada, hemos tenido una crisis durísima y ahora yo entiendo perfectamente que un ciudadano que todos los días abre los periódicos y empieza a leer pues todos estos casos de los que estamos hablando, de corrupción, de problemas, etcétera, etcétera, no solo en Galicia, evidentemente, sino en toda España, pues oye, llega un momento en que dice, bueno, mirad, que vayan a votar ellos. Entonces hay una desafección hacia los políticos y hay una desafección hacia las convocatorias electorales. Ya las europeas siempre tienen menos participación, pero estamos en una situación bastante difícil. Entonces, además, en vez de, digamos, hacer un poco de pedagogía y explicar qué significa Europa y lo que va a significar para los gallegos y para los españoles, nos pasamos una semana hablando de que si Cañete es un machista, pues claro, la gente dice, venga, hombre, estos están de broma. Pues claro, que es normal, se ver, Alba, Xaime, compartides a analisa de Marta nesto último, non, obviamente. En que Cañete non sea machista? Non estou de acordo. En que perdemos demasiado tempo falando dese asunto, en vez de falar de outras cousas. Pero que é imposible. É dicir, o que non se lle pode pedir nin aos políticos en campaña electoral, nin a ninguén, que deixen de falar das cousas que realmente compoñen o seu mundo de noticia. Non hai ningún solo periódico que dedico 20% do seu contido ás eleccións europeas. Esta tertulia está dedicando o 20%. Bueno, cadrou hoxe así, Xaime. Pero é lógico, é dicir, non lle podemos pedir ao mundo que vaya polos carriles donde non está circulando o tren. A política inteira é todo inteiro. É certo que hubiéramos podido facer moita máis fincapé no que significa Europa, non agora, sino todos os días do ano atrás. Europa para a maior parte dos ciudadanos e dos políticos é unha especie de entidade esotérica, sin responsabilidades políticas, non temos nada que ver con eso, e cando as cousas van mal, acordámonos da nai de Europa. Isto vai mal, Europa. A cuota vai mal, Europa. Non, en Europa é un ámbito de decisión política, donde as decisións que se toman cando estamos de acordo con elas ou cando non estamos de acordo con elas, adoptan as señores que só poden ter legitimidade democrática otorgada por nós. Entón, debemos preocuparnos moito de Europa sempre, entre outras cousas, porque o que somos, especialmente en Galicia, nos últimos 50 anos, non desde que estamos só na Unión Europea, sino desde que empezamos a levantar a cabeza das cortes de esterco, porque estamos en Europa. E deberíamos poñer en valor esa oportunidade e implicarnos políticamente na xestión desa oportunidade. Non en ser espectadores para aplaudir cando nos vai ben e para laiarnos cando nos vai mal. Esa é unha das cuestións que temos en Europa, tamén porque lle sirve de disculpa aos políticos nacionais e locais para decir, non, a culpa non foi miña, foi da Troika, ou de non sei quen, que inventen algunha denominación para falar de alguén de fora que ten a culpa das cousas. Neste país, nos últimos décadas, non hai un só saco de cemento botado en ningún sitio que non leve o cuño europeo. É dicir, que nos hogamos cunha Europa desnortada, cunha Europa capitaneada pola xenofobia, que é o que está salindo agora como gran triunfadora, ou pola decepción, ainda que só fora pola decepción e por esa que é o que vai a poñer en evidencia esa abstención, é altísimamente peligrosa para un país como Galicia, altísimamente peligrosa, porque é moito que nos hogamos nese campo. Bueno, niso de acordo, e da Troika que non che falen a ti, claro. Imos ver, eu creo que hai dúas cousas, é dicir, efectivamente, eu creo que a xente está moi preocupada pola súa situación persoal, moi difícil, e iso fai difícil, sobre todo cando os enemigos que tes enfrente parecen moi poderosos, darlle valor ao voto. É dicir, a xente eu creo que está nun momento que ten unha certa sensación de impotencia, de que considera que frente a enemigos tan poderosos como a gran banca, as grandes empresas de distribución comercial, as grandes eléctricas, pois que é difícil que o seu voto contribúa a cambiar a situación. E eu creo que, en certo modo, os partidos maioritarios, e fundamentalmente o Partido Popular, contribúen a eso. É dicir, eu creo que é unha campaña das europeas de moi baixa intensidade, relegada, pois eso, ao trasteiro
dos informativos, na radio e na tele galega, sobre todo na tele, pois eso, salen aos espacios electorais cando leva 40 minutos de telexornais e antes casi de acabar. Entón está claro que se levas 30 minutos de propaganda e despois salen 2 minutos e medio do Partido Popular e os que podan ter unhas alternativas distintas teñen 18 segundos dos 40 minutos do telexornal, pois é difícil que a xente vexa que hai outras alternativas, claro. 18 segundos frente a 35, pois é digamos, é como un David contra Goliat. Los segundos que se utilizan en los espacios electorales están marcados por la Junta Electoral. Sí, pero o Porque problema parece é que a Xunta Electoral, que le quita a Xunta Electoral non entra, por exemplo, en denuncias que houbo, en que pasan os 30 minutos. Porque hoxe, eu vin o telexornal, 5 minutos, un señor recortando chapa para un flotel en Navantia, 5 minutos, un dos da Confederación de Empresarios dicindo que nos iba de cine, cousa que lle gustaría a xente ver ese tipo de cousas de cine, que pasa a saber de que claro, tipo de xénero, de cine, sí, de terror. Entonces, claro, eses 30 minutos non entra a Xunta Electoral e entón a problema, eu digo, para o voto, no, claro, no. Pero los espacios electorales los decide la Junta Electoral, non va a entrar a Junta Electoral en el telediario. A cuestión é que para que a xente perciba que o seu voto sirve para algo, ten que ver que enfrente hai alternativas, e as alternativas teñen que poder verse, e eu creo que é moi difícil que esas alternativas se vexan, eso, batallando contra os elementos, sin sobres, sin medios de comunicación, mi experiencia es que teño que pechar e, ai, que rabia, que rabia. Notoria, para meternos contigo, en todas as televisións europeas houbo debates todos os días, con todas as forzas, cos dous grandes, cos dous pequenos, todos os días. E na galega o debate fíxose competindo co Luar o venres a noite, na segunda da galega. É o exemplo. Aquí que non temos sitio, Xaime, non nos caben na mesa. Cando ampliamos instalacións, nos encantadísimos que o noso é os debates, como ben sabes. A ver, Marta, que pechas, rápidamente. No, yo quiero decir que toda la vida siempre oí, desde que tenía 16 años, que las televisiones pues eran, no sé, la propaganda política del régimen. Siempre la gente que está en la oposición protesta por lo que dice la televisión. Y aquí, cuando hubo el bipartito, pues también el PP protestaba porque el bipartito, la televisión, era tal. O sea, que a mí esa historia de que, hombre, de que los telediarios son propaganda, pues bueno, depende, se puede mirar, porque claro, todo el mundo puede sacarle punta a cualquier cosa. Convido Chavero de hoxe e xa verás. Hoxe non o vin, pero... Bueno, temos que deixalo aquí, falaremos convosco seguramente axiña, en todo caso, do resultado destas importantísimas eleccións. Eu tamén fago un chamamento, ainda que non me toca, pero a xente para que vai a votar a quen queira, ainda que sexa en branco, que é outra opción tamén. Isto é ilegal en moitos países europeos, cousa que non entendo. Non podes chamar nin a votar. Non poden pedir que se vaya a votar. Aquí aproveitamos que non é. Institucional do Parlamento Europeo non chama a votar. Aproveitamos que non é. Bueno, non tivemos debate, efectivamente, entre os candidatos, pero si tivemos entrevistas con cada un deles, e mañá, no tempo da entrevista, unha moi distinta, para cambiar un pouco o chip. Mañá conversaremos con Edén Pastora, o mítico comandante Cero, un dos protagonistas da Revolución Sandinista de Nicaragua, así que será, prometo yo, unha conversa moi interesante. A todos, grazas por estar un día máis conosco no Faladoiro. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.